Galicia maniféstase neste Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as mulleres. Centos de persoas saíron á rúa nas principais cidades e vilas galegas para reclamar que se poña freo ás agresións machistas e pedir máis protección para as vítimas. O Goberno propón a Teresa Peramato como nova fiscala xeral do Estado. De perfil progresista e moi próxima ao seu antecesor, Álvaro García Ortiz, que foi condenado polo Supremo por revelación de segredos. Coñecemos un negocio que foi esencial na nosa paisaxe e do que aínda sobreviven un feixe de locais escollidos. Neles rodeámonos de arrecendos que chaman á memoria e buscamos consello experto sobre químicos domésticos. Hai produtos que só podemos encontrar alí. Hoxe visitamos as droguerías tradicionais que aínda resisten. Boas noites, o feminismo galego enche as rúas neste 25N. Milleiros de persoas maniféstanse nas principais cidades e vilas neste Día Internacional para a eliminación da violencia contra as mulleres. Este ano, Calupa aposta na violencia institucional, Andrea. Sí, aquí en Santiago de Compostela as movilizacións arrincaron ás 8 da tarde dende a praza 8 de marzo, que se converteu nun punto de encontro do feminismo galego. Agora milleiros de persoas percorren as rúas da cidade nun 25 de novembro que está centrado en combater a violencia institucional. E tamén aquí en Santiago de Compostela as organizacións feministas chegaron divididas un ano máis. Dúas delas convocaron manifestacións no mesmo lugar e á mesma hora con distintas reivindicacións, pero cun mesmo punto en común: combater a violencia machista. As marchas deste 25N en Galicia tratan de visibilizar unha violencia silenciosa que perpetúa a discriminación das mulleres, a coñecida como violencia institucional. Falta de medios para atender mulleres maltratadas, escaseza de xulgados especializados, pero tamén as dificultades que atopan moitas mulleres cando acoden a unha comisaría ou a un centro sanitario onde denuncian moitas veces se ven revictimizadas. O dereito a que funcionen os mecanismos de apoio e protocolo ás mulleres que teñen a capacidade e poden denunciar. Non temos un xulgado especializado en cada comarca, polo menos, e que non haya nada máis que nas capitales de provincia, pois unha agresión contra as mulleres, que se sinten desamparadas. Sigue habendo violencia contra as mulleres disfrazada de moitas formas. Os colectivos feministas reclaman que as políticas de igualdade sexan centrais no traballo das administracións e reconstruir toda a engranaxe institucional cunha perspectiva feminista. Que as institucións cumplan os seus deberes e obrigas para que acabemos por fin co machismo e teñamos un feminismo de verdade. Hai que estar todos os días en todas partes, porque en canto te despistas, te reo que che gaña. A líder do BNG, Ana Pontón, participou na manifestación de Santiago. Na da Coruña, o secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro. As manifestacións deste 25N percorreron as principais cidades e vilas galegas cun berro común. Mentras non haxa igualdade, seguirá habendo violencia machista. As protagonistas do acto institucional deste 25N en Galicia foron as empresas que usan a guía elaborada pola Xunta para detectar no ámbito laboral mulleres que poidan estar sufrindo violencia de xénero e activar a súa protección. Alfonso Rueda pediu ser inflexibles contra os que negan a violencia machista. Yo trabajé 32 años en la misma empresa. Vale, estos lugares son claves para identificar las señales del maltrato. Lugares onde pasamos boa parte do noso día e onde moitas mulleres se senten a salvo. De aí a iniciativa da Xunta de poñer a disposición das empresas unha guía para detectar casos de violencia e asesorar as víctimas. Porque su pareja siempre la está controlando cuando viene, cuando va. Una mirada triste, situaciones de bajas laborales muy reiteradas. Todo eso lo podemos detectar. 300 empresas, entre las esta casa, Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, teñen activado este protocolo de apoio ás vítimas. Alfonso Rueda destaca a implicación do ámbito laboral na erradicación da violencia machista, unha tarefa punta que debe ser colectiva. Sigámoslo facendo xuntos, sexamos inflexibles, non toleremos ningún tipo de actitude que negue unha evidencia tan clara como esta, sexamos todos eficaces e digamos que como sociedade somos un pouco mellores nun dos grandes problemas que temos por diante. O presidente anunciou que no 2026 haberá un protocolo único para mellorar a resposta das policías locais ante posibles casos de violencia contra as mulleres.
A delegación do Goberno gardou un minuto de silencio polas vítimas de violencia machista. Na declaración institucional, Pedro Blanco animou a seguir loitando ata que a cifra de vítimas sexa cero. Lembrou tamén que en Galicia hai máis de 6.100 mulleres con protección do sistema Bioxen. O acto asistiu a alcaldesa da Coruña, Inés Rei, e o secretario xeral do PSOE, Gómez Besteiro. Neste día da loita contra a violencia de xénero, a conselleira de Política Social estivo no programa Bos Días da Televisión de Galicia. Fabiola García denunciou as prácticas de control digital e instou a denuncialas e poñerlles freo. Que ninguén permita ser controlado a través de dispositivos móviles, das redes sociais, dos seus teléfonos, que non den os seus contrasinais, as súas claves de acceso, que non permitan ese control e que digan non, porque se non din non, o machismo gaña. No resto de España celebráronse máis de 40 manifestacións convocadas por organizacións de mulleres e colectivos feministas. En Madrid, tal e como sucedeu nos últimos anos, hai dúas marchas simultáneas, unha convocada pola Comisión 8M e a outra polo Movemento Feminista de Madrid e o Foro 25N. Cada manifestación ten o seu percorrido e o seu enfoque, pero ambas perseguen a mesma causa, denunciar a violencia machista que neste 2025 xa lle custou a vida a 25 mulleres en España. O traslado a España de Martiño Ramos, o profesor de Ourense condenado por violación e detido en Cuba, podería ser cuestión de horas ou días, segundo as autoridades. A documentación para o seu traslado xa está presentada, Patricia. Sí, inda que non existe convenio de extradición con Cuba e hai que recurrir á vía diplomática, o que sí hai neste caso é colaboración entre as autoridades de ambos países e disposición por parte das autoridades da Habana para que canto antes Martiño Ramos sexa trasladado a España para cumplir aquí a pena de 13 anos e medio de prisión por agresión sexual a unha menor que lle impuxo esta audiencia provincial. Martiño Ramos foi detido onte luns na Habana. Fuxiu de España en xullo para evitar entrar en prisión. Dende o mes de outubro pesaba sobre el unha orde de busca e captura internacional e ademais a Policía Nacional incluíuno na súa listaxe dos 10 fuxitivos máis buscados. Malia todo isto facía unha vida relativamente normal na Habana. Cambiara, eso sí, o seu nome e o seu aspecto físico, pero tiña unha vida social moi activa e publicaba de xeito moi frecuente fotos súas en redes sociais. Martiño Ramos, prófugo na listaxe dos 10 fuxitivos máis buscados, tiña unha orde internacional de detención por agresión sexual agravada a unha alumna de 12 anos. Foi condenado por estes feitos a 13 anos e medio de cadea. A súa detención produciuse o pasado venres na casa na que residía na Habana. Inicialmente está tranquilo y sí que estaba en su domicilio que tenía en La Habana. Y sí que manifiesta a las fuerzas policiales que ejecutaron esa detención pues que desconocía que estaba siendo perseguido por España, que tenía algo pendiente en España. Es una estratagema, digamos, como que pudiera ser una confusión, pero en el momento que se dan cuenta que está todo ya más que hablado y confirmado, pues digamos que ya asumen su nueva situación. Tiña redes sociais, facíase pasar por fotógrafo e participaba en eventos artísticos e culturais. A súa intención era quedar en Cuba. Pues pasar completamente desapercibido. Llevaba una vida tranquila, estaba intentando regularizar su situación allí en la isla. De hecho, parece ser que intentaba casarse con alguna mujer allí. A colaboración das autoridades españolas e cubanas permitiu localizalo e proceder finalmente á súa detención. Esta persona estará en prisión, en una prisión de Cuba, hasta que judicialmente en Cuba resuelvan conceder la extradición a España. A documentación xa está presentada e, polo tanto, confiamos en que nas próximas horas, nos próximos días, Martiño poida estar en España para cumplir a pena que foi condenado. Unha vez chega a España, será conducido directamente a prisión para cumprir a condena imposta polo xulgado. En Lugo, xulgan un mozo por agredir sexualmente dúas menores cando tiñan 15 e 17 anos. As acusacións populares e a Fiscalía piden 13 anos de prisión para el. A súa defensa, a libre absolución. El nega o todo. O acusado chegou á audiencia desde o cárcere onde cumpre condena por outra causa. Hoxe sentaba no banco dos acusados por dous delitos de agresión sexual a dúas menores. Os feitos ocorreron en xuño do 2021 no domicilio do acusado. Vítimas e acusado tiñan unha relación de amizade.
Segundo o escrito da Fiscalía, o mozo invitounas á súa casa, recibiunas en roupa interior e unha vez dentro propúxolles manter relacións sexuais entre os tres, pero ambas negáronse. Nese momento prodúcese a agresión. A unha delas, a máis pequena de 15 anos, violouna. As dúas declararon hoxe a porta pechada. Fiscalía e acusación particular pídenlle 13 anos de prisión, a prohibición de achegarse ás vítimas a menos de 500 metros e de comunicarse con elas durante 10 anos. Liberdade vixiada tras cumprir condena e inhabilitación para exercer calquera profesión que implique contacto con menores e debe indemnizar económicamente ás vítimas. Pola súa banda, a defensa pide a libre absolución, o acusado nega os feitos. O xuízo continúa o xoves coa declaración do acusado. 9:11 máis asuntos deste martes. Tirón de orellas de Bruxelas a España porque segue sen presentar os seus orzamentos e, ademais, a Comisión Europea ve risco de que o país non cumpra cas regras fiscais pactadas. Bruxelas, María Calvo. Sí, a Comisión cree que España pode gastar máis do permitido en 2026, superando o límite de gasto que a Unión Europea marcou para manter as contas controladas. É o que Bruxelas chama risco de incumprimento fiscal. E este non é o único toque de atención, porque o noso país é dos poucos que non enviaron o seu plan orzamentario ao non ter os presupostos aprobados. Cando Bélxica valide os seus, España quedará como único país da Unión sen contas remitidas. Dende Bruxelas lembran que respectar o límite de gasto e presentar os orzamentos a tempo é unha obriga dentro das novas regras fiscais europeas. Xa hai nome para substituir a Álvaro García Ortiz trala súa condena por revelación de segredos. O Goberno propón a Teresa Peramato como a nova fiscala xeral do Estado. Aposta así por unha liña continuista, xa que se trata dun perfil moi próximo ao seu antecesor no cargo. García Ortiz foi quen apadriñou a Teresa Peramato cando accedeu á Fiscalía de Sala contra a Violencia sobre a Muller. De perfil progresista, leva 35 anos na carreira fiscal e foi unha das defensoras da lei do só sí é sí. O Consello Xeral do Poder Xudicial emitirá mañá o seu informe sobre a elección da nova fiscala xeral do Estado. Telefónica eleva ata os 6.088 os despedimentos do alcance do seu ERE que anunciou onte nas súas empresas españolas. A empresa comeza a negociar cos sindicatos cada data límite de final de ano. Malia que a empresa de telecomunicacións ten o aval do Goberno para o plan de axuste, dende o Ministerio de Traballo xa cualifican o ERE de indecente. A senadora do Partido Popular por Pontevedra, Pepa Pardo, denunciou o gasto do Goberno no Vigo Global Summit, cuxa organización depende do Ministerio de Facenda. Pardo, que asegura que o custo foi de 4.500 euros por minuto de conferencia, acusou o Executivo de Sánchez de estar financiando a campaña electoral do PSOE en Vigo. Mire, es un evento organizado por la Zona Franca de Vigo, dependiente de su ministerio, que duró una jornada y media con 5 conferencias y 3 mesas redondas y que costó 1,2 millones de euros del dinero de todos los españoles. Señora Montero, ¿no será que está usted o pretende usted pagar con el dinero de todos los españoles las campañas electorales del PSOE de Vigo? ¿Cómo que hay un contubernio con campañas electorales en Vigo? Mire usted, quien ha pagado las campañas electorales con dinero público ha sido el Partido Popular, como se puso de manifiesto en la Comunidad Valenciana o en la Comunidad de Madrid. Os máis dos sindicatos sanitarios cualifican de avance a proposta do Sergas sobre a atención primaria, a Gasomega e o sindicato nacionalista CIGA, que non asinaron o documento. O Sergas ofreceu melloras para reforzar os equipos, mellorar o labor asistencial e ofrecer maior atención aos cidadáns. Comisións Obreiras, a UGT e CESIF non irán á folga, pero sí que a manteñen Omega e CIGA, que se desmarcan do acordo e manteñen o paro dende mañá. Unha negociación longa, é unha negociación moi complexa, non? Insisto, con moitas aristas, con necesidade de tocar moitos puntos, bueno, pero ao final hemos chegado a un acordo, no, que creo que é moi beneficioso, no, para o que son todos os profesionais sanitarios e que, por outra banda, nos va a permitir pues, garantir a asistencia sanitaria en un momento claramente complicado, no, por unha onda de epidemia de gripe, no, en un entorno tamén de ausencia de profesionais sanitarios.
Hoxe instalouse no Centro de Protonterapia de Galicia o primeiro compoñente do Proteus One, o equipamento máis avanzado no tratamento do cancro. Este é o momento en que o guindastre movía unha das pezas do brazo da máquina. Nos próximos días chegarán o resto de materiais para a instalación do equipamento que financia a Fundación Amancio Ortega. A Xunta de Galicia investiu case 20 millóns de euros no edificio do centro dentro dun investimento total de 45,5 millóns de euros. Os mariscadores xa están traballando de novo na ría de Noia despois do último paro forzoso por Marea Vermella. A boa nova é que a toxina remitiu, a mala que hai pouco marisco e cuns prezos aínda cativeiros. Non é que a produción sea moi boa, mas ben é todo un pouquiño pequeno, non hai tamaños grandes, pero bueno. A japónica pagaron onte a 11,70, pero bueno, volvo a repetir, son vísperas de Navidad, teria que subir un pouquiño. O que segue moi afectado pola Marea Vermella é o mexillón. Están pechados case todos os polígonos bateeiros de Galicia. Tan só se pode extraer mexillón en Sada e en Camariñas. A Consellería de Medio Ambiente abriu o canal de drenaxe para desaugar a lagoa da Frouxeira en Valdoviño e evitar asolagamentos na zona. Esta é a lagoa nesa zona interior que ven detrás da zona litoral e esta zona lindeira a que normalmente ten problemas de asolagamentos cando este desaugue non chega a tempo. A Xunta encargou un estudo técnico para estudar a retirada definitiva do dique artificial que provoca precisamente estes problemas. Investigan a morte de 4 membros da mesma familia nun domicilio de Torrox, en Málaga. Os bombeiros apuntan á mala combustión da caldeira da vivenda como a causa máis probable. A casa estaba pechada e non había signos de deflagración no interior. Os servizos de emerxencias recibían o aviso contra as 3:30 da tarde. Cando chegaron, xa non puideron facer nada por salvarlles a vida a eses 4 membros da mesma familia. Un home morreu esta tarde ao caer ao mar no Porto do Grove. Tiña arredor de 60 anos. O suceso ocorreu pouco antes das 3 da tarde na avenida de Beiramar. Un familiar alertou do suceso ao 112 cando chegaron os equipos de urxencia, o home xa falecera. As primeiras hipótesis apuntan a unha caída accidental. En Italia descubriron que un home cobraba a pensión da súa nai malia que esta levaba 3 anos morta. Acudía a cobrala el mesmo, disfrazado con perruca, os beizos pintados, un colar de perlas e ata as unllas pintadas. A da esquerda é a nai e o da dereita, o fillo. A policía atopou o cadáver da muller na casa. En Francia, a policía detivo outras 4 persoas en relación co roubo do Museo do Louvre. Son 2 homes e 2 mulleres de entre 31 e 40 anos. Únense os outros 4 sospeitosos arrestados hai un mes. Polo momento, segue sen saberse nada do paradoiro das 8 xoias subtraídas o pasado 19 de outubro e valoradas en case 90 millóns de euros. E de volta na casa, miren o que se puxo de moda na ITV de Vilagarcía. Os condutores que veñen de pasala pegan as etiquetas vellas nos farois. Hai quen pendura candeados dunha ponte como símbolo de amor eterno. Outros botan moedas a unha pía en busca de sorte e hai quen pega os adhesivos caducados da ITV nun farol, con non sabemos que propósito. O certo é que dende hai un tempo os farois que están xusto á saída da ITV de Vilagarcía no polígono de Trabancabadía locen este aspecto. Non sei cal é o motivo, pero sí siguen aí. E cada vez vexo que a xente que as coloca. Vou ter que empezar a colocar as miñas tamén. Pois así empezan as modas, uns e outros alimentando un ritual que para algúns pode ser unha manifestación popular de arte urbana e para outros unha trancallada. Non sei cal é a gracia, nunca lle encontrei a gracia a eso. Para min é unha tontería. Aparte dunha porquería, é unha pérdida de tempo, porque eso non se debe facer. E é que o chan está cheo de lixo pola falta de civismo dos condutores. E a xulgar pola data impresa nos adhesivos, esta moda ven xa de lonxe. A primeira puxose no 2021. Non sabíamos ni siquiera que existía esto de las farolas. Lo vimos ayer e hoy decidimos pues tamén poner nuestra pegatina, por primeira vez. E cal é o modus operandi? Pois nada, sale da ITV cando leva aprobada, aparca aí para cambiar a pegatina, a pon no poste e coloca a vigente no seu parabrisas, simplemente. Será unha moda máis como la de los candaditos en los puentes. No, el amor, bueno, pues aquí la ITV del coche.
Quedan xa moi poucas, pero aínda se pode ver algunha droguería que resiste o paso do tempo. Seguen ofrecendo cousas do día a día, produtos de hixiene persoal e algún truco de limpeza de toda a vida. Visitalas é como a trasladarse a vellos anuncios de televisión. É como un reflexo doutro tempo, unha imaxe que resiste case igual ca cando naceu. No 1982. O cartel é o primeiro que se colleu e sigue aí. Os produtos siguen sendo os de hai 40 anos algúns, Floyd ou Brummel ou Baron Dandy, pois sí que ainda se siguen vendendo moito porque, bueno, ao mellor porque non se encontran noutros lados máis modernos, estilo centros comerciales. Trátase da única droguería que queda na zona bella de Santiago. Xunto co Eno de Pravia son os que máis se venden, sobre todo o blanco. Eu teño pedra pómez, que é para as durezas ou eso, e despois hai pedra de pómez para limpiar a cociña. Esta droguería de Vigo chámase directamente Perfumería. Foi meu pai que he oído que no 76 non había tampouco moito presupuesto para luxos, entón a xente mercaba o imprescindible. Perfumes populares, sobre todo. Un tipo de comercio de proximidade física e sorpresa temporal. Ostra, esta tienda que non se suelen ver, non encontras tiendas destas antiguas así, unha droguería. Non podo decir o que pode resistir. Droguerías que resisten unha viaxe ao pasado e verase no futuro. A venda a granel mantense como opción de compra especialmente en sectores como a alimentación e a limpeza. Mercar o peso e sen envases é unha modalidade que se enmarca no chamado consumo responsable. Alimento que se vende pasa pola báscula nesta época de outono, sobre todo legumes e produtos de Nadal. O que se está levando moito son os figos, que son de temporada, ademais veñen moi grandotes, veñen moi fortes. Especias, froitos, hainos ecolóxicos, veganos, sen glúteo, vegetarianos, variedade e control. Temos inspeccións sanitarias bastante regulares, todo ben etiquetado, vale? Todos os cartéis que nos indicamos poñemos os alérxenos, poñemos a fecha de caducidade. Quen merca o peso teno claro. O precio non está mal, non sei, pareceme que menos industrial que coller no supermercado, todo en plásticos. O consumo a granel tamén se abre paso na limpeza e hixiene tanto persoal como pro fogar. Encho o envase ata que o cliente me di, non hai cantidade mínima, podes probar, podes levar un pouco, podes asustar o presuposto do mes. A etiqueta dá conta da trazabilidade do produto. Paga a pena facer o esforzo de traer os envases ou levar as bolsas ou o que sexa por non ter ese plástico. E tamén outra parte moi importante que lleva muchos menos químicos. Logo hai xente que ven polas dúas cousas, o sea, produtos que non señan tóxicos nin para ti, nin para a piel, nin na casa, non ter produtos tóxicos na casa e, ademais, reutilizar os envases. Unha decisión de compra que ten en conta o impacto social e a sostibilidade. Estamos moi pendentes da Gala das Estrelas Michelin polo de agora, sen que termine ese acontecemento. 2 novos restaurantes galegos únense a ese clube. Miguel González en Ourense e Vértigo en Sober recibiron o galardón na cerimonia celebrada en Málaga. Con eles son xa 16 os restaurantes galegos que ostentan unhas das principais distincións do universo culinario. E hoxe tivemos o prazer de escoitar a pianista compostelá Isabel do Barro en directo por primeira vez desde que recibiu o Grammy Latino o mellor álbum de música clásica. Quixo o destino que fora aquí, en Galicia, en Lugo, dentro dos actos cos que a Xunta celebra o 25 aniversario da Declaración da Muralla como Patrimonio Mundial. Non nos movemos de Lugo, sumámonos con orgullo a eses actos de homenaxe á muralla recoñecida no ano 2000 pola UNESCO. Levantada polos romanos entre os séculos 3 e 4, é o auténtico símbolo da cidade e un dos monumentos romanos mellor conservados. Ten máis de 2 km de longitude e contaba originalmente con 85 torres. Nestes 17 séculos sufriu modificacións, pero que non cambiaron sustancialmente o aspecto original deseñado polo enxeñeiro romano Vitruvio. Mal non traballaba, ten mal nome, pero mal non traballaba. Aí segue a muralla. Ata mañán.